tanto como parece. Home, quero dicir, as cousas, sí, sobre todo a técnica, pero o home sempre se move por los mismos instintos, por las mismas cousas, o amor, a morte, a familia, o medo. Que non seramos moi novos, non teníamos moita idea, porque nos queríamos, nos dicíamos que queríamos cambiar Galicia, ¿no? Unha Galicia nova sin olvidar o pasado. Pero quen éramos nós? Se non sabíamos nada. Teníamos moitas ideas na cabeza, pero moi pouco fundamento. Acababa de ser da aldea, tiña 20 anos. Pero bueno, había moita ilusión. E había, eu, pasa que eu sempre fui un home moi galego, non? E esta relación que tuve co Risco, Otero, de un florentino sirvime de moito. Porque eu de Galicia non sabía nada. Hasta que os conheci a eles. Bueno, Brais Pinteo foi, creo que xente nova, que morreu, renaceu en Brais Pinto. Porque as ideas eran moi semellantes. Que pasa que ali fructificou. E en xente nova non. Xente nova non. Pois, quixemos facer a revista, prohibíronola, a censura. Acabaron, pois, facendo averiguación sobre nós a policía. Pero logo, como todos marchamos, pero Brais Pinto xa éramos un pouco máis bellos, non tan bellos, non? Pero tiñamos 3 ou 4 anos máis. En Orense foi o ano 52, en a fundación de Brais Pinto foi o 58. Había 6 anos de diferencia, que iso pesa moito. Non é igual ter 20 que 26. Era distinto aquelo. Estábamos máis rodados xa, non? Home, as mordes sempre son necesarias. Iso é inevitable. Porque un home ten que mirar para diante. Aquí vimos sempre estamos mirando para atrás, porque o de atrás é o que se pesa, e é o que viviche, é o que levas dentro, e é o teu almacén. Naturalmente, hai que ir para diante, non? Porque senón o mundo non é producionaría. E cada xeración nova, pois, ten este pensamento de que les van a comer o mundo. É bo, logo, resulta que eso non se concreta, porque é moi difícil cambiar o mundo, non? Moitas cousas sí que se fixeron realidade. E hai moitas cousas que sin Brais Pinto non houberan xurdido en Galicia. Como foi, por exemplo, a nova narrativa galega, como foi o grupo Gadaña na pintura, moitas cousas. Que gracias a Brais Pinto, a xente tamén xurdiu unha idea nova, e hai moito de Brais Pinto que está difuminado por aí, pero non se sabe. Pero nós sí que damos conta de que a miña era igual, non? Sin nós. Pero nós axudamos un pouco. Eu son fillo de labregos, de filadores e de emigrantes. O meu materno foi afiador. Estuvo na guerra de Cuba. Que te parece? Eu sí, eu digo, teño dito moitas veces que eu, si dicía Borges que si era algo, era contista, autor de contos, eu si son algo, sería labrego ou afiador. Se a miña teña, sí. Ademais que non, é que o sinto de verdade, non? E agora que vou vello e agora que a miña aldea xa non existe, é cando máis amo aquel. Hai como un retorno, sinto-me cada vez máis atado á terra. Eu sempre fui moi aldeano, non? Non é que o diga eu, pero eu sempre me senti moi. Eu vim na aldea como un neno galego hasta os 12 anos. Vou marchar a Orense e tal, e logo anduve por aí, polo mundo e tal, pero eu sempre estuve moi ligado á aldea, incluso cando os vía fora. Eso é un animal urbano. Esa é a gran traxedia miña. Que me sinto aldeano, nací na aldea, e levo toda a vida vivendo nas cidades. Así que mira. Non hai volta atrás, collámonos a man e atoparás. O instinto básico máis profundo, mulleres e homens libres nun novo mundo. Non teñas medo, non hai volta atrás.